Radio Escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Ola, somos Laura, Lois, Manuel, Fernando, Leo, Carlos e no apartado técnico eu, Martín. Isto é Radio Carcamán. Ola, eu son Laura e quero comentarvos que o 15 de xaneiro na Illa de Arousa hubo 1 grado pola mañá. Se o 14 de xaneiro chovera pola noite, o 15 de xaneiro estaría nevando na Illa de Arousa. Ola, eu son Lois e quero dicir que o Ceito Reilla ganou un premio chamado Premio Novagal. O Ceito Reilla non foi o único en recibir o premio, tamén o recibiu o premio o Colexio de Louro, Rafael Dieste, Elías David e Xograr Alfonso Gómez de Saria, el CIP A Picota. O Ceito Reilla non foi o único en recibir o premio. E o Ceito Reilla o recibiu por resolver as relacións cos alumnos e os conflictos a través das actividades artísticas e propostas relacionadas co poder da arte. Ola, eu son Manuel e vou a falar dos planetas alineados. O venres 20 de xaneiro de 2025 alineáronse os 6 planetas do Sistema Solar e a última vez que se pasou foi no 1963. Ola, eu son Fernando e vou dicir unha noticia nacional. Os prezos das vivendas soben moito en España. Os prezos da vivenda de obra nova aumentaron moito en España nos últimos 5 anos e os prezos medios do aluguer tamén. O prezo medio do metro cadrado de obra nova en España sitúase en 3.422 euros fronte aos 1.915 euros do ano 2019. Ola, chámame Leo e os viñe a decir que o Cineclube de Arousa vai a proxectar 2 novas películas no auditorio. Será Alice o xoves 23 ás 2 da tarde e El Bid, que se proxectará o xoves 30 no auditorio de Arousa. Non deixedes pasar a oportunidade de asistir. Gracias, Cineclube Entre Cortiñas. Ola, son Carlos e os vou a contar un dato curioso. A 400 metros por debaixo do mar só se ve o 1% da luz solar e por iso algúns peixes desarrollaron habilidades para adaptarse a tan pouca luz. Por último, informamos vos de que este venres día 24 de xaneiro conmemoramos o Día Internacional de Educación. O alumnado de quinto estamos elaborando un mural no que queremos representar importante que é a educación para acadar as nosas metas. Os soños de futuro comenzan cun lápis. E aquí no cole estamos debuxando os nosos. E ata aquí o directo na Radio Carcamán. Espero que os gustase moito. E ata o próximo directo. Adeus!